tiña no 81, 50 anos ou 51, imagínate ti, cando viñeron perfurar aí. Miña nai morreu no 75, e acórdame que xa perfuraran aí, porque xa cando estaba sobre terra, o día que estaba sobre terra viñeron os pagar, eso, pero non volveron. E aquel día nos atendemos, o máis a atender ese día, na marchada, bueno, pero non volveron, pero a min acordas todo eso, que foi no hai 51 anos, así, xa pillaron a perfuración. Perfuraron un montón de sitios, ante aquela a perfuración pagabanche, eran de coelitos ou pinos ou che facían, eso pagabanche máis. Era con idea de vir. O que pasa que lle salía moi fondo, a 500 metros. E foi o modo que daquelas non se atreveron. A ver, ao perfuraren, puñaronlle un tubo a 500 metros, puñaronlle un tubo e viña para arriba. Pero agora, como anduvera aquí, o tractor, xa me acordou que estaba toda... Do máis, se tuveran unha sacha, aí buscaba a goma. Pois desde aí, pois foi pala. A perfuración era aí. Despois puñáronos unhas gomas para regar o prado con estao. Ali. Os das perfuracións. Porque non querían pagar nada por el. Por o prado. O prado quedou sen auga. É de Ormarín. Pero regaba un pouquiño aquí para baixo. Pero para arriba non chegaba a goma. Estes non son deles primeiro. Onde van traballar agora, o sea, onde din que van traballar, que a mellor que hai no... das curvas de Santo Mil, aí en Bama. Este é o sondeo máis grande que hai nesta mina. 1300 metros. Aí queren ir esta 1000 metros aberta. E a partir dos 1000, subterránea. Cobre é dunha pureza extraordinaria. Víase en tubos, cando os traes, e a polo nas caixas, e despois botan un pouco de agua e se ve sobrador. Non é pirita, ves cobre puro. En 1967, Río Tinto, a empresa mineira, recibe a concesión de explotación da mina e no 1973 empezase a traballar nos terrenos na mina Ceo Aberto. Bota ata 15 anos de actividade, ata que o precio do cobre se desploma e a explotación queda en completo abandono. Despois de anos de inactividade, a Xunta aínda así siga sen reclamar unha restauración medioambiental, nin revocar a autorización de explotación, co cal a concesión non caduca, e máis tarde continúan a facerse sondaxes por outras empresas que amosan interés en retomar a actividade. No 2012, por exemplo, a empresa canadense Lundin Mining, e máis tarde, no 2015 aproximadamente, é cando recibimos a chegada de Atalaya Mining, que é a empresa que posteriormente presentou o proxecto. En total, se poden calcular alrededor de 1000 sondaxes, das cales moitas non se coñece autorización de ningún tipo, a pesar de ser realizadas en propiedades, en parcelas privadas, particulares, dos cales os propietarios non tiñan ningún tipo de coñecemento e a quen lle ocasionaron moitos danos medioambientales como contaminación da zona sondada ou mesmo desaparición de fontes e manantiais e acuíferos da zona. Nós chamamos o río da Braña. Isto aquí eran todo brañas e prados, agora isto é todo un desastre. Pois antes da mina para aí había fincas, estaba traballado, labradío, por aí, ademais ese terreno era moi bo terreno, de primeiro puñeron e había, uns grelos daban aí, que nós temos aí unha finca, e viñas aí e a xente vendía, entendes, levaba, e agora, xa ves, por aí puñeron arbolitos, todo eso e todo abandonado, porque con estas aujiñas, o río era máis grande, máis ancho, e agora está nada, chegaba hasta aquí, antes non saltaba eu e agora son bella e salto o río, xa me contará. Transparente como era, que vías as pedriñas aí, as erviñas que tiñas, todo eso, unha maravilla. E as troitas que había, porque claro, non estaba así. Tiña ervitas aí por abaixo, as troitas metíanse, e eu po vimbio a enredar con elas. Hai agua que leva un proceso, e esa está contaminada. E aí regábase que a agua que iba á presa, e que as cubas e veña. Chegaba a auga nas pistas cando chovía, quedaba todo escarallado. Recórdame no ano 75, chovera tanto, que había 1 metro de auga nos bancos onde se traballaba. Había por os pichados, pero cando se movía un camión cargado facía isto. A auga, esa respondía para o río.
Entón xa tiña o cal cerca, a limpaba casualmente, hai unha rampa ainda que debe haber, de cemento. Cal para o río, pero bueno, o río estaba mellor que hoxe, de todas formas, que hoxe. Moi bo color ainda non ten, non sei. Pois esas pedras estaban che blanquiñas, blanquearon de todo, né? E os prados non se podían regar, que non daban erva. Blanqueábachos, os prados blanqueábos. E paseábamos o carro polo río, por acolá. Sí, porque era llano, pasábamos as vacas, pasábamos nós por el, metíámonos no brao, metíámonos no río, e bebíamos no río, bebo agora. Isto non é río nin é nada. É de chiste. Desde que veo a mina fastidiouse todo. Nin auga, mira que odio a eu, por paseinas falando claro putas por culpa da minita con agora teño 4 peliños, pero antes tiña unhas melenazas largas e para lavarte non había auga, porque ademais nós xa tiñamos pozo e auga da traída, e a auga da traída viña ali por donde están as piscinas, ali un pouco adiante, chamabanlle a Fonte da Vella, que traíamos os veciños a auga dali. Veo a mina fastidiosa a auga, pouco máis andan peleos, discusións con unhas, porque despois ao mellor pola noite botabache unha pingueiriña, decía mamá, bueno, pola mañán seguro que xa rechea e tal, ao mellor ibas pola mañán, pero iba un veciño, metía unha mangueira no teu depósito, sacaba a podela, estaba sin auga, e eu levaba así nunha cubiña, así nada e nada, para lavar os pelos, e tiñas que ir buscar auga porque non tiñamos auga. E a auga debía nacer por aquí, por estas penas. Nacía por aquí, mira o que hai agora. Pero botaba brao en inverno igual. Non apoucaban que fora no brao. Pois se corre redonda, ven a ver, ven ver o bota. Foi o cando perfuraron. E este ainda valía para as casas. Porque o collía, porque está no alto. E había muiños e todo por aí abaixo. Pero a de Ormarín se quedou todos nada. Foi chegar e nem se puderon regar máis os prados, nin deron máis nada aos prados. E iso, daquela, notabas. Tiñas vacas, e tiñas que mantelas. E unha auga blanca que iba blanquiña, pois eso baixaba da mina. Así que é para onde vai este río despois. O Ulla, é do Ulla. No 1998 a Xunta aproba un plan de restauración que consiste principalmente na plantación masiva de eucaliptos. Consecuencia deste proceso, a destrucción do castro da Copa, un castro que se ubicaba nos mesmos terreos, encarga tamén, no mesmo ano, un estudio hidrolóxico que demostra que as augas ácidas procedentes da drenaxe da mina non se supoñen un risco para o medio ambiente, sino tamén para a saúde das persoas. Sin embargo, nunca se chegan a tomar medidas con respecto ás ameazas e os avisos destes estudios. As balsas de lodo da mina rechéanse posteriormente con restos industriais de diversos tipos, como cinzas da fábrica de Ence, restos de construcción, de máis materiais que fan que estas balsas rebosen, contaminando así pozos, acuíferos, ríos da zona. O da presa, mira, o da presa é o asco máis grande que eu vi na miña vida. A presa esa, a presa de residuos, sempre perdeu. No outubro do 73, había un ingeniero que era máis burro que a mí ainda, resulta que botábase ya, por encima da lona botábase ya o barro. E digo yo, oye, a máquina está picando a lona, dixe, usted dedícase a estender. Había unha máquina, unha pata de cabra desas, con púas, e iba furando, por eso, onde vai que esa agua te podría dar nós. Tiñamos unha asociación de veciños, a xente, é mío que vai ao cura, tal, foi, o cura foi, saleu con un coche. A boca calada, acabou, mira, sudadora así, o antes era perdido. Joder, porque empezou a quitar uns panfletos, un dun presumido por unha costa con afumeando, e as aguas que non podían botarse aos prados, despois se podía botar aos prados as aguas, se podía fazer todo normal. Como non nos fixo mal? É para as Que di casas. moito, non fixo mal, fixo moitísimo mal. E a nós moito mal, porque nós tiñamos esas pradas que nos daban moita erva, despois que é o río que tanta troita, algún enfermou e todo. Podía justo bien, e as troitas comían a mediodía. Daquela había moita fame. E daquela xa deberon buscando xente que non quería ir xente para aí. Eso que pagaban mellor que agora, que lle van pagar agora mellor, me parece.
Pero daquela non iban, porque xa a mina non tiña boa zona daquela, xa. Que se como hoxe, daquela non ven. Eu traballei case 15 anos, bueno, o que durou a mina. E daquela ibas do arado e xeamos ali, parecía que eras un rei, non era nada, pero bueno, se non entraba na empresa principal, entraba noutra empresa auxiliar, ao mellor. Porque viñan da Caldas, e viñan de, así todo collía un radio grande de xente. Nós éramos 300 fijos. E de contrato habría outros tantos. Eu estuve no frente, e no frente había moitísimo polvo, claro, as perforadoras, pero conseguimos que lle puñesen agua a todas, para traballar con agua. Entón o polvo estaba reducido, non? Porque eu tiña unha máquina que non traballaba con moita presión de agua, para aquelas outras pequenas non. E cando xa tocaba unha por cada lado estabas perdido. Ves como estaban os pulmóns que estão sin eles. Eu non volvería a traballar nunha mina jamás. Todos que vi que morreron todos parecidos a mí. Papá non quería mina nin de coña, era veneno puro, decía él. E viñan, cando viñan para comprarlle as releiras, iban donde ao padriño, o sea, que temos as casas en frente, o irmão, e viñan donde a papá e decíanlle, pois te irmão xa nos vendeu, e decíalle papá. Pois a mí non me importa, porque eu non vos vendo. Iban do padriño e contabanlle o mismo, pois te irmão vendeu, pois eu non. E se foron a expropiación, e non, por nada do mundo quería, ademais empleaban na mina, e eu decía, papá xa era maior, porque papá casouse con 40 anos, e tiña daquela 50 e pico, dabanlle traballo, e el que non... Que tiñas que vender, que senón que che roubaba. E meu pai non les quería vender, pero volvían mañán, e volvían pasada, e volvían para outro, como fan estes. E volvían hasta que vendían. Tiñan aí un deloxo, que viña polas casas tamén. Entón, claro, algún interesáballe. Nós tardamos moito en vender, tivemos que vender á forza, como vai ser aquí. E moitos nos pagaron. Pagaban as máis que as van pagar este ano. Sí. Ou, bueno, este ano, cando veñan. Si é que veñen, ojalá non veñan, ojalá non vixamos. Que eses cartos non nos quero, Sí. Aunque me pagan o que queiran, non nos quero. Home, nós aquí estamos longe do mundo, que estamos a 3 km máis ou menos. Pero pasan dos 8 km, E había un bar ali cerca da mina, e se iba a avisar, recolle os vasos. Aquilo dijo que había que agarrar as orellas. Barrenos, parecía bomba atómica, non sei, cando vías as películas que salía así, salía cara e vías todo o polvo, eso, temblaba a casa, rompían cristales, a nós fendeu unha parede da casa, botaban a sirena un pouco antes de botar o barreno. Entonces, o can, antes de que tocara a sirena xa sabía que iba a botar. Nós ao principio non sabíamos por qué, volvíase loco, ladraba, toleaba. Pero sentías toda a noite, que ruído. Sí. Toda a noite as máquinas víalas salir. Vías a iluminación e sentías. Claro. Sentías como a nada. E este ano estas vanse sentir moito máis, E veñen máis cara aquí, cara as casas. Porque ali dáballe a cibreiro. Pero iban máis cara lá, cara a cibreiro, non se vía tanto. Porque para aquí viñeron tirar a terra, o escombro. Non viñeron os barrenos, cara onde vestir minas, tiraban o escombro. A nós compraron as releiras para tirar o escombro. Bueno, que non veu nunca, vou dir, dalle igual, pero o que se vexe é distinto. Eu vira cando viñan de Bama hacia Arinteiro, non se vían as casas moitas veces con polvo. Ese vai pillando mellor. E cando o cobro baixa, que vai xeral, o día vou baixar, queda abandonado como quedou eso. As pedras á vista, e os buratos aí para tal e cual, e os cartos que vieron para a regeneración do terreno, levou-nos ese presidente da Xunta, como se chama, o que morreu, Almor, para liquidar entre 1.000 millóns. E non levamos 1.400, e o resto terán lá no inferno, por aí que poremos. E jamás o perdo deses 1.700 millóns. Durante os últimos 40 anos aproximadamente, numerosas denuncias por parte da veciñanza e de outros colectivos rematan en expedientes sancionadores por parte de Augas de Galicia. Sen embargo, non se sabe moi ben por qué nunca se chegan a tomar medidas con respecto a esta situación. Despois aparecen os problemas dos cheiros, procedentes de todos os residuos orgánicos que se comezan a enterrar nos terreos da mina. En 2002, por exemplo, por un convenio entre a Xunta e a Universidade de Santiago, proposto por Felipe Macías, comezan a traerse toneladas de lodos orgánicos procedentes de depuradoras e similar,
que se enterran nos terreos da mina coa promesa ou co obxectivo de restaurar as zonas, en especial os ríos, cousa que nunca sucede e só xera máis descontento entre a veciñanza. Todos os ríos da contorna están contaminados por filtraxe da balsa de Vieiro e da Corta de Bama. O río Portapego, onde nos encontramos agora mesmo, é un exemplo clarísimo. O río Brandelo, o río Lañas, siguen en un estado de abandono e de contaminación constante e non reciben ningún tipo de actuación por parte nin da administración nin da propia empresa. Sabes como quedou todo desfeito, isto un desastre, un puñetero desastre, que eu, se non lo veo, non lo creo. Despois andan dicindo aí que restauraron, arreglaron, non sei que arreglaron os seus bolsillos, porque outra cousa non arreglaron. Despois de cobrar aínda aí os cartos para arreglar eso, e non arreglaron nada. Levaron non vou a deixar no malo, como vai pasar agora. Sí. Leva non vou a deixar a porquería, deixar a porquería por aquí. Agora é peor, porque collen moito máis terreno, vanche coller as leiras gratis. Ao coller máis terreno, pois as casas se botan máis eso, as pistas desaparecen, é que é así. Sale moi barato contaminar e o que contamina non paga. En caso que veña, pasará por riba daquelas casas a pista general. Vai dirigida a Brandelos. Bueno, ti queres que vimos chupar aquí polvo como monos? Non quero vir por selva, subiu. A mina pode, a mina é sostible, claro, para eles, pero non para o povo.